A alcaldesa de Muros fai un balance positivo do cumprido ata agora do programa electoral do BNG. Logo destaca que o Concello está cumprindo tamén o período medio de pago. Dentro de menos de 2 anos, os cidadáns estarán elixindo os gobernantes dos seus concellos. Logo de media legislatura consumida, comezan a facerse os primeiros balances e no caso de Muros, a súa alcaldesa María Lago apunta que se está a avanzar no bo camiño. É certo que hai cousas que sabemos que non imos a ser capaces de cumplir, que aparecían no noso programa, que sabemos que non imos a ser capaces de cumplir. Unha das cousas era que dicíamos que remataríamos o saneamento integral de todo o Concello, e, bueno, eu teño que recoñecer que iso vai ser totalmente imposible porque non chegan os cartos, pero en prácticamente todas as áreas nas que, neste caso teño que falar do grupo que represento, que é o que defende o programa que presentamos, naquelas áreas nas que nós temos competencia, podemos falar de que se vai cumplindo entre o 50% e o 70%, dependendo das áreas. Lago sostén que se está a cumprir o programa nunha alta porcentaxe, a pesar da situación que se atoparon ao chegar ao Concello. Sin saber realmente cal era a situación real do Concello e a situación, pois en moitos casos tamén, da disponibilidade de persoal. O Concello de Muros ten unha falta importante de persoal, hai moitos anos que non se cubrían prazas, nos aí fixemos un esforzo importante por aprobar as OPEs en tempo e prazo e poder sacar as prazas a concurso, pero hai áreas que contan con 1 ou 2 traballadores e hai áreas que non teñen persoal municipal. Situación que lamenta afecta ao traballo diario do Concello. Aínda así, Lago celebra que hai promesas electorais que xa están cumpridas ao 100%. Falamos, por exemplo, unha das cousas que tiñamos no noso programa era axilizar todos os trámites do Departamento de Urbanismo, porque éramos coñecedores de que ia moi lento o noso departamento. Cando chegamos aquí vimos que había unha clarísima falta de persoal que atrancaba o bo funcionamento da área, e a día de hoxe estánse contestando as licencias todas en tempo e prazo. E no referente aos pagos, Muros cumpre co período marcado. É certo que esta última temporada tivemos unha reestructuración da área de Facenda con persoal que se xubilou ou que marchou, distintas baixas dentro da plantilla, que sí que temos que recoñecer que ralentizaron o pago, pero aínda a pesar destas dificultades seguimos cumplindo.